Bo día, nenos e nenas. Hoxe traemos un novo conto. Esta vez trátase de Cocorico, que sei que vos gusta moito. Así que, se si xa estades preparados, vamos a Mamá Galiña estaba moi contenta co seu fillo Cocorico. Un día, o pitiño pediulle que fixera un biscoito. Farei un biscoito moi rico, Cocorico, Pero antes teremos que ir buscar leña para prender o forno, dixo a galiña. Vou eu, mamá. Pois vai, pero ten cuidado con gato pelado que miaña tres veces por cada bocado. Estaba cocorico, apañando paus co pico, e de repente sentiu: "Marramiau, marramiau, marramiau". O pobre pitiño sen mover unha pluma, dixo. Non me comas, gato pelado, que son pequeniño. Mamá, vai facer un biscoito e teño que levar leña para prender o forno. Pois, se non queres que te coma, terás que darme medio biscoito. O pitiño, asustado, foi correndo a casa. Pero mamá galiña consolou uno. Non te preocupes, cocorico, Faremos un biscoito moi grande para ti e máis para gato pelado. Cascaron ovos, peneiraron fariña, botaron azucre e fixeron un biscoito enorme. Picotí, picota, picotí, picota. Ai, que rico, dicía Cocorico. Picotí, picota, ai que rico, rico está. Cando mamá galiña se decatou, non quedaba nada do biscoito. Enfadouse moitísimo. Que fixeches, cocorico, vai vir gato pelado e vai te papar dun bocado. Nisto, oíron un ruido na porta. Era gato pelado que viña a buscar o seu medio biscoito mamá galiña correu a guacharse co pitiño nunha ola de barro. Cocorico tiña medo e non paraba de piar dentro da ola, entón sentiron unha voz que dicía «Marra miau, son gato pelado, estou oindo un pitiño e vou no papar dun bocado». Mamá galiña tapoulle o pico a Cocorico, pero o pobre tremía de medo e facía bailar a ola. Por segunda vez sentiron aquela voz aínda máis cerca. Marra miau, son gato pelado. Estou cheirando un pitiño e vou no papar dun bocado. Cocorico, co pico tapado, estaba morto de medo. Mamá galiña abrazou no moi forte e por terceira vez sentiron aquela voz xa en riba da ola. Marra miau, son gato pelado, estou vendo un pitiño e vou no papar dun bocado. Gato pelado meteu a pata na ola para coller o pitiño e... Cocorico, que non podía aguantar máis sen respirar, espirrou tan forte que a ola saltou en mil anacos. Ah, ah, chis! Gato pelado pensou que a casa caía e cun dente roto e un ollo morado fuxiu correndo e dicindo «Marcho aquí disparado, que me esmagalla o tellado!» Mamá galiña, para celebralo, fixo outro pastel. O pitiño, que xa sabía que non podía comelo todo, Cortouno en dúas partes. E picoti picota. Picoti picota. Medio para cocorico e medio para mamá. E colorín colorado. Este conto está rematado. Espero que vos gustara e vémonos na próxima. Dei logo.